Camiñan ao meu rente moitos homes. Se o ligades así por xeneracións é moi fácil. Todo isto ben, aquí se cantaban cancións. E bailábanse, sen unha pandeireta. Por exemplo, cantábanse jotas. Que é unha jota? Pois unha jota é unha peza con un ritmo ternado. Jotas belas, son as máis simples. Por exemplo, Benedito Racimento, Benedito Racimento, amo vaciados de carne y a veces como presto. Ay, alelo, ay, alelo, ay, alelo, ay, la, la, la. Eu pensei a que dixete que non me podían ver, non sei por lo que digo se perde en ti, yo saberé. Ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero, ay, la, la, la. Otro niña vigilache, non dile niña nai nome, y esa frente a la piaña y el arquear, ay, ladero, ay, ladero, ay, ladero, ay, la, la, la. Este último que cantei, morro niña tiquilaches no quilei miña nai non esas trenchas da fiaña no xaron do Parroi e galego. E galego de Vilatuxi para arriba. E de galego de canteiros, verbo dos arginas. Os canteiros, tanto de pedra miúda como os de cantería, tiñan unha fala gremial. Tamén a tiñan os orgoneis, tamén a tiñan os tristeiros, tamén a tiñan os telleiros, os cavaqueiros, os músicos. Pero posiblemente a máis singular seña dos arginas. Eu estive en Forcarei, 78, hasta o 83. Aí contaron estas historias. A fala dos arginas é a fala gremial, que falaban entre eles, de maneira que os homens da casa que estaban traballando non se enteraban de nada. Eles falaban de Oretexida, que é a auga grande, a auga boa. Podían falar da fonte, que era a Oreteira, podían falar do río, que é a Oreteiro, podían falar de Oretar, que é o Xover. Ou podían falar de mil historias. Eles non teñen unha conversación entre eles perfectamente, non te enteras de nada, absolutamente de nada. Lizocas é un coello. Direi? A igrexa que hai en Coa, que é vasco, e os que... Bueno, en fin, cantidade de historias. Vamos cantar unha xota con eles. Vamos cantar un himno. Cantades con nos, non? Aprendedes o estribillo, Tu vayas á praia, vengo bailando quantas a saia, xa non vou, meu baile chamalo canto outra vez. Non vayas á praia, vengo baile levantas a saia, xa non vou, meu baile chama levantou-me. Na taberna do Canedo, viche fajar medio neto, a máis unha puñelada que me quita de lo credo, ay ladero, ay ladero. Non vayas a praia, vengo baile levanta esta saia, xa non vou, meu baile chama levantou-me. Taberneiro da Baiuca, bota-me aí medio neto, de falar com unha rapaza, traio o corazón aberto, ai ladero, ai ladado. Non vayas a
Mirade, este é unha